A conselleira de Infraestructuras fixo un balance positivo da reunión mantida esta mañá cos 10 concellos vencellados á área de Pontevedra en relación ao transporte metropolitano para esta zona. Etel Vázquez dixo que a única nota discordante da xornada apuxo o Concello de Pontevedra que non asistiu a este encontro, algo que xa o anunciarán ante os medios e tamén lle comunicou o propio alcalde por teléfono á propia conselleira. Vázquez lembrou que se tivo un trato preferente con Pontevedra, por iso non entende a ausencia nesta xornada. Explicámoslle que non era así, trasladaba tamén dúbidas con respecto á súa obriga legal do transporte urbano, informámoslle e trasladámoslle que a normativa é clara sobre a súa implantación do transporte urbano, tamén tiña dúbidas sobre o funcionamento deste plan que é único en toda Galicia, o plan de transporte metropolitano é un único plan en toda Galicia, informámoslle e, polo tanto, non hai dúbidas de que estamos a falar dun plan de que técnicamente está testado, non pode haber ningunha dúbida técnica sobre un plan que leva funcionando máis de 9 anos en Galicia, en moitísimos concellos de diferentes cores políticos. O 99% dos concellos queren entrar no transporte metropolitano. Segundo a conselleira, técnicamente non hai dúbidas do funcionamento do transporte metropolitano, por esta razón agarda poder chegar a un bo entendemento co Concello de Pontevedra. De non ser así, este plan, do que se beneficiarían 11 concellos, todos conformes co mesmo, non podería comezar a funcionar con data do 1 de xaneiro. E, polo tanto, é necesario e imprescindible que se inclúa Pontevedra para que, pois os mozos de Pontevedra, os menos de 19 anos, podan utilizar esta tarxeta e podan facer os desplazamentos de xeito gratuito ao hospital e incluso ás praias e, fomentar o transporte público, incluso, contribuir a evitar atascos e a utilización do vehículo privado. É necesario e imprescindible que Pontevedra este no plan de transporte metropolitano para que se poda implantar. Eu lamento que non estivera o Concello de Pontevedra, en calquera caso eu trasladolle esa cuestión ao propio Concello de Pontevedra que explique os motivos da súa ausencia e o que sí podo decir, o Concello de Pontevedra, o alcalde chamou no día de onte para decir que non asistía. En calquera caso eu creo que debe ser o propio Concello, non? Que quen explique os motivos da ausencia. Trátase dun plan, segundo a conselleira, que aporta enormes beneficios á área de Pontevedra e á súa cidadanía. Un plan social de transporte que permite ventaxas importantes, descontos de ata o 70% se utiliza esa tarxeta metropolitana con 900 euros de descontos anuais a quen utilice esta tarxeta, que incluso é máis barato o billete se estamos a falar dun usuario recorrente con máis de 40 viaxes, que incluso é máis barato se estamos a falar dunha familia numerosa, que incluso é gratuito coa tarxeta Xente Nova para os menores de 19 anos. Un plan que, dende logo, en cifras, que temos exemplos claros, un veciño de Cotobade que quera acudir ao Hospital de Montecelo, pois, por exemplo, a día de hoxe paga máis de 4 euros, coa tarxeta metropolitana pagaría 0,86 céntimos. A conselleira agarda que se limen as asperezas e poder chegar a bo porto, xunto co Concello de Pontevedra, en relación ao transporte metropolitano nesta zona.